piques de perderse, pero que pouco a pouco fomos recuperando en lugares como en Noia, ali 5 cantareiras que hai pouco máis dun ano se xuntaron e formaron o grupo Évora. E por ali anda a nosa querida Alejandra, que non sei se xa quen sería a voz, e igual se anima a cantar, Alejandra. Igual te animas ti tamén. Igual tamén. Quen sabe. Ai, pois igual canto. Non sei se lle gustaría moito a Antón, o noso director, que cantase eu, porque non lle gusta moito a miña voz, pero bueno, nunca se sabe. Sí que oímos a falar hoxe de cantos de reis, e para que non saiba moito de que vai o tema, pois imos a falar aquí con Évora, que elas sí que son unhas auténticas expertas. Que son os cantos de reis, Mons? Pois mira, os cantos de reis son pezas tradicionales, orales, que bueno, foron transmitidas ao longo dos séculos e que se solían cantar o 5 de xaneiro, a noite do 5 de xaneiro. E salían polas aldeas a cantar, sobre todo na Galicia rural. E quen saía? A veciñanza. Podían ser mozos, non tan mozos, novos, non tan novos, e se trataba de facer comunidade. Iban de porta en porta, pedindo cartiños, comidiña, bueno, o que fose. E as voces teríanos que acompañar con algo, non? Que instrumentos eran os que levaban? Por suposto, pois calquera cousa. Os que tiñan suerte levarían un instrumento como a pandeireta, a gaita, pero se non, collías un plato, as cunchas, as culleres, o que tiñas pola casa, e ibas, o conto era facer a festa. Calquera cousa lle servía para armar a festa, pero podían tocar así en todas as casas? Bueno, digamos que tiñen que pedir licenza, pedir permiso, que lle consentiran pois eso, actuar na porta desa casa, non? En función de como fora a actitude, se eran xenerosos ou eran un pouco máis tacaños, por así dicilo, pois botaban unha copla ou outra. E xa para rematar esta masterclass, ide collendo nota, unha vez lles concedían a licenza e cantaban, que lles daban a cambio? Pois despois esperaban a que lle deran o aguinaldo, non? Que podían ser os churriciños, un viñiño, unhas noces, logo a xente que iba a cantar, pois guardaba todo eso, facía unha foliada e despois pois disfrutaban de todo do que habían recaudado. Pero que ben que o explicaron estas mulleres. A ver, María, Fátima, vos apuntastes todo, tedes algunha dúbida? Temos algunha, A ver, a mí o que máis me impactou foi o tema de pedir o permiso. Poñese moi estrictos co tema de conceder a licencia de poñerse ali na porta. Poñíase moi estrictos cando había que pedir o permiso, esa licenza? Non creo, eu creo que todo o mundo colaboraba, tiña gana de festa. Pasa que eso, un pouco era, pois había ese espírito de comunidade que acaba de expresar a miña compañeira Catuxa, a nosa compañeira Catuxa, penso que había bo rollo entre a veciñanza. Quen iba a decir que non, verdade? É unha boa canción de reis. Pero bueno, antes de que xa nos deleiten coas súas voces, imos coñecelas un chisquiño máis, que estivamos esta mañá con elas. 5 mulleres que non se coñecían, 5 camiños distintos que se acabaron encontrando no mesmo punto. Así nace Évora, un grupo que canta dende a raíz. Decidín volver a retomar o tema do tradicional, do canto, de pandeireteiras, e apunteime aquí no Liceo de Noia a clases ca Gran Felisa Segade. E nesas clases foi onde me atopei con estas 5 maravillosas mulleres. Comezamos nas clases, avanzamos a un nivel superior, sentimos a necesidade de preparar un pouco as clases porque tiñamos certo medo ou certa autopresión por quedar atrás, non? Hubo unha conexión, un rir fácil, unha complicidade, como que flueu todo moi rápido. A raíz de das artes galegas, a profesora Felisa propúxonos ir tocar a couso as 5. E aí foi cando dixemos, pois, si Felisa, que é a nosa profesora, nos di que estamos preparadas, pois por que non? Creo que aí que se produciu algo, pois, especial entre as 5, non? Para nós é o estar tocando, o cantar, fainos sentir ben, para nós significa moito, claro, e seguir pois esta tradición da música nosa, non? Non temos obxectivos, nós somos unhas mulleres maduras que nos encontramos nun momento da vida que, que o que sala está estupendo. Gústanos estar xuntas e expresámoslo pois cantando e bailando incluso. Xurde algo moi especial que non se produce o mellor cando faz na compañía de outras persoas, non? Pero eu creo que o fai a convivencia, o estar xuntos, o facer grupo. Non sei se somos únicas no sentido de que somos
somos diferentes. Creo que cando actuamos gustanos saber a donde imos e facelo especial para non todo o público igual, non todos están acostumbrados a este tipo de música. Cando vamos a algún lugar pensamos que tipo de público nos vai escoitar. Procuramos facer un repertorio de acordo a iso. Para min Évora é parte da miña vida xa agora, sabes? É onde estamos tranquilas, un pouco a nosa casa. Évora é un sentimento. Un sentimento donde 5 mulleres tan distintas atopamos un nexo en común. É o amor pola música tradicional galega. E tamén é un lugar de agradecemento a toda a xente que traballou para que isto siga vivo. E agora que podo engadir eu? Porque son 5 mulleres, 5 pandereteiras moi especiales. Para min foi un auténtico agasallo estar hoxe con elas, coñecelas a todas e compartir con elas algún que outro momentiño bastante bonito. Agora sí que imos a pasar a que as escoitedes, pero antes quero que entedades un pouquiño a importancia destes cantos. Agustina, contame, que importancia ten en concreto este canto que nos ides a cantar agora? Pois este canto titúlase Reixes de Vendollo, aparece recollido no Cancioneiro Antropolóxico do Concello de Quiroga, Ribas de Sila e Montañas de Lor. Foi recollido no seu día por Xosé Lois Foxo. Esperemos que... Vainos encantar. Vainos encantar. Ademais, cabe mencionar que cada unha delas traballa nun sitio diferente, a veces é complicado xuntarse, pero sempre sacades un oquiño, verdade? Desde logo que sí, porque isto nos dá moito placer, a verdade. Estar xuntas, cantar, tocar e expresar de algún xeito o que sentimos como galegas e como mulleres. Pois como galegas e como mulleres, aquí vos deixo con esta delicia. Reixes, miña tía, choriciños a potiña. Reixes, miña tía, choriciños a potiña. Bravo! Son maravillosos, un biquiño para Vaya elas. talentazos de mulleres galegas. A verdade é que estaríamos aquí toda a tarde escoitándolas, Como dicía Alejandra,